Se chegaches hasta aquí vendo esta serie, seguramente xa che pasou algo curioso. Agora, cando ves comentarios nas redes como Mood, Pop, Sly, Crash, xa non che parecen simplemente palabras aleatorias. Este é o vídeo 5 de 5 da serie A linguaxe secreta da adolescencia nas redes, sobre todo porque xa sabes que forman parte dun código cultural compartido. Ao longo destes vídeos vimos algo interesante. Moitas das palabras que emprega a adolescencia nas redes nacen de espazos moi concretos de internet. Videoxogos, memes, fandoms ou comunidades online. E despois diso, pasan a súa vida cotiá. Se te quedas con esta mensaxe, xa valeu a pena toda esta serie de vídeos. Aínda que o máis interesante non é só o vocabulario. Para min o interesante é que estas palabras nos contan sobre como se comunican e como se relacionan a mocidade, a adolescencia dos nosos días. Por exemplo, unha palabra pode expresar atracción e outra pode describir unha ruptura. Outra pode servir para mostrar unha identificación con algo ou outra para darlle un ton humorístico. Nun espazo onde todo sucede tan rápido, as palabras funcionan como uns atallos para poder expresar emocións, reaccións, unha posición dentro do grupo. Por iso, intentar comprender esta linguaxe non significa intentar falar como un adolescente. Significa algo moito máis sutil, que é entender mellor o contexto no que están construindo o colectivo adolescente, as súas relacións, as súas emocións e as súas interaccións sociais. E iso, cando acompañamos procesos educativos, é moi importante. Estamos dándolle moito contexto. Así que dime, gustaríache que fixera outra serie sobre a cultura digital adolescente? Deixamos saber nos comentarios. Ata outra!